As cámaras trampa permítenos observar escenas que doutro xeito serían casi imposibles de presenciar. A imaxe deste vídeo mostra un lobo ibérico de gran tamaño, Canis lupus signatus, unha especie con presenza estable en Galicia. As lesións nas orellas deste lobo son rechamantes. Preguntámonos pola orixe destes cortes, serán por loitas territoriais ou por accidentes. O lobo é un animal extremadamente cauteloso con hábitos principalmente crepusculares e nocturnos. Pode vivir moi preto das persoas sen ser detectado durante anos. Este vídeo complétase con algunhas escenas divertidas de corzos, onde un par deles, polo menos un deles macho, parecen estar xogando a carreiras. O macho xa ten unhas cornas bastante avanzadas cubertas de penuxe. Ao final da xornada, unha tormenta de neve sorpréndenos no monte, regalándonos un broche perfecto a este serán tan extraordinario.